¿Qué tal pensa que se fala aquí o jalejo? Ojalá que se fala aquí en Calvos, por aquí, por estas parroquias. Pois aquí normalmente falamos un galego da antigüidade, desde sempre. Porque eu mesmo, agora poñome a, co galego da moderno, da hora hai cousas que non... que teño que pensar. E temos a vida cotidiana de falar sempre de, a mesma cousa. Eu vou dicir, pois agora, hasta logo, pois eu digo hasta logo. Dixo, non sempre, e agora xa non vou cambiar. Claro, claro, claro. Sí. Entón, cando di este galego moderno, refírese ao da escola, ao da TVG, ou...? Bueno, o da escola, que, se, que agora, porque eu penso, por exemplo, os libros da hora, o sea, Sí, dos netos e tal. Dos netos, xa de cando os fillos, que xa daban galego, nós non, entonces cando fun a escola estaba prohibido o galego. E había que falar castellano e sin máis, sin menos, E entrar... O galego que se fala aquí é diferente do que se fala noutras localidades, noutras aldeas veciñas? É casi igual ahora en certos nombres, nun sitios cambia. nos vemos aquí, por exemplo, antes o que se chamaba, onde se mallaba, era unha aira, chamamos aira de mallar. Por exemplo, vas a Randín, chamase eira. Que ten máis, en galego, pa min é eira, pero non sei aquí. Bueno, galego tanto un como outro. Era aira. E así hai cousas que lle cambia, pero no resto, Porque, por exemplo, tamén eles din Macieira e aquí é Mazaira. Eso. Entón, algo... Pero no resto, no, globalmente... É a mesma cousa. Onde empeza a ser xa un pouco diferente? Antes falamos un pouco diso, pero bueno... xa un que se note que, bueno, estes falan galego, pero xa é un pouco máis distinto. Onde diría que se fala xa un pouco distinto? Aquí. En Galicia, en xeral. En Galicia. Bueno, en Galicia falamos distinto a Nese, se fala distinto de Lugo, distinto de Coruña, distinto de Pontevedra. E ali é igual. O sea, que en cada provincia normalmente hai unha forma. E dentro de aquí, do global, tamén hai, por exemplo, aí que pertenece a Muiños, que é un pobre, dos pobres que enriquece con Tumil. Que eses casi falan máis portugués que hai aquí. Pero por que? Porque son dos pueblos donde estuvieron estiva toda a vida en Portugal. Antes, que agora está en Lisboa, también, ¿no? En Lisboa. Ahí estaban. Entonces, claro, votaron allí ven con deje máis ao portugués que, con, que non sei quién no galego. Pero é por eso. Sí, además tamén están ao lado de Turei, é dicir, son... Non, de Turei estamos igual, pero non... É máis deso. É máis por eso que por... É que ali estuvan de todas as familias tiñan alguén alá. Agora eso tamén parece que... que estiva acabou. Sí, porque agora está todo moi mecánico. Uma coisa que eu há bocado não cheguei a perceber bem, então o senhor, quando era novo, na escola falava sempre em espanhol, em castelhano. E fora da escola nunca falava em castelhano, sempre em galego. Eu tinha que falar com alguém que era castelhano, sim, pero... Sim, aqui. Aqui não. Sempre em galego. E, por exemplo, xa cos filhos... Em galego sempre. E cos netos... Em galego sempre. Os vicinhos e todo, não? Sim, em galego sempre. Óbvio, em qualquera que não é daqui que fale, eu falo em castelhano. Claro. En 11 anos que estuve en Francia non falei nunca galego. Claro. incluso que estuve ali, tinha moita xente por ali de aquí, collín a costumbre coa xente que estaba lá de falar castellano, e falei sempre castellano. Cos emigrantes que había ali tamén. Non, máis cos refugiados de guerra, que máis estuve. Claro, que moitos foron para Francia. E dixo eu, di que cando ven xente de fora, pois claro, de fora fala de castellano. E si ven un portugués? Bueno, se falan un portugués, eu me entendo co galego. Enténdense ben? Sí, porque normalmente os portugueses que ven de aquí son de Turei, de Montalegre, ou sea, de Pitós, de estes pueblos que estás normalmente relacionado.
Agora vem os de Lisboa e já custa mais entender-se. Como eu, não é? Mas ainda se entende, entende bem quando o Fernando fala. Entende-se bem. Muito bem. Entre as persoas así de máis idade e as persoas máis novas aquí en Calvos ou estas parroquias veciñas, nota diferencia en como falan os máis vellos e os máis novos? Falas igual, pouco máis ou menos. Igual, porque normalmente o idioma da cuna colles moito. Moi ben. Agora que a fronteira é libre para pasar, dixo antes que había máis relación, non máis sí, a xente ia máis e tal, o sea, vai máis hoxe e tal, a comprar e tal, tal, tal. Entón, cando os galegos daqui van para ali a Portugal, falan galego, enténdense. Sí. E tratan de adaptarse un pouquiño ou falan como estamos falando agora? No, normalmente como se está falando agora, sí. En este caso, vas a... Eu, por exemplo, a Lisboa fui unha vez, unha Semana Santa pasaron a ser, fui unha vez, xa non entendes ben, falaba como falo aquí e... Esto non entendes perfectamente. Sí. No, eso, porque a lengua latina sempre se colle, eso. O mesmo o francés, o italiano, todo eso, falando despacio, chega a entenderse un. Ahora, vas ao inglés, ao alemán, eso, e xa nada. Sí, xa é como o catalán, e o galego colles moitas cousas. O vasco, o vascoense xa... No, aí sí que xa non, aí é difícil, Así é, eso é. Pero ainda así, cando fala, cando hai un portugués, por exemplo, no bar, nótase. Sí, eso notas. Como se nota falando castellano un galego e un madrileño. Claro. É máis parecido este portugués que falan en Turei ou en Montalegre, en Pitois, é máis parecido co galego que se fala aquí que, por exemplo, o galego que se fala, non sei, pues, na Costa da Morte ou en Viveiro ou en Ribadeo. Sí. É dicir, é máis próximo isto que outros más tipos de galego que se falan por outro lado. Máis próximo. Ajá, moi ben. Bueno, pois pues eu creo que